Boas tardes. Chámome Tamara Espiñeira, son a profesora no Instituto de Estudios Políticos de Rennes. Por hoxe ocúpome de América Latina, pero hoxe vou vos falar de Groenlandia. Moitas gracias por esta invitación e vamos a ver un pouco o que é o artigo que presentamos, pero por suposto non vou a facer spoiler moi grande porque a intención é que leades o artigo, vale? Gracias. Por que Groenlandia? Ben, o caso é moi interesante porque permite examinar unha evolución constitucional, como o territorio pasa de ser unha colonia a ter un estatuto semi-independente, como utiliza Groenlandia a influencia internacional e como a cuestión dos povos autóctonos convírtese en algo fundamental. Tamén Groenlandia é un caso central en problemas globais como o cambio climático, as terras raras, a pesca, etc. É un caso moi particular, onde cando hai un conflito de competencia vai haber unha reforma ou unha transferencia ou unha norma moito máis clara. Podemos ver o caso paradigmático da pesca, como a través dun referendo Groenlandia vai sair dos acordos da pesca da Unión Europea e vai crear un novo protocolo. E despois, ben, para a xente que me coñece sabe que traballei durante moitos anos no Arco Atlántico e que para min Groenlandia é subir un pouquiño máis, un chisco máis, porque o Atlántico, como sabedes, é infinito, avanzando cara ao norte. Que marco temos en Groenlandia? Ben, como dicimos, primeiro foi unha colonia, logo foi un condado, e despois dun referéndum en 1979 decretouse a lei de goberno local, onde se lle deu a Groenlandia o seu propio goberno, o seu propio parlamento, aínda que siguen sometidos á raíña de Dinamarca, e algúns dereitos fundamentais sobre os recursos non renovables. Anos despois, en 2009, tamén despois dun referéndum, aparece a Acta de Autogoberno, onde neste texto se recoñece que Dinamarca e Groenlandia son socios iguais dentro do mismo reino. Dinamarca cede a administración de asuntos internos como a educación, a pesca, o traballo. Groenlandia pode recadar os seus propios impostos e pode decidir o tema de aduaneiro, vale? Decide os seus propios aranceis. O groenlandés pasa a ser unha lingua oficial e desde esta acta de autogoberno ata 2021, que é a data do artigo, había 32 competencias transferidas. Eso non implica unha independencia total de Groenlandia, eso sí que o temos que ter en conta. Os atributos da soberanía seguen sendo de Dinamarca. A moeda, a defensa, a xustiza superior e a maior parte das relacións internacionais siguen sendo en Dinamarca. O que sí é interesante desta acta de autogoberno é que un día Groenlandia podería decidir por referéndum ser totalmente independente. Como se moven estos marcos? Ben, Groenlandia vai utilizar a súa influencia internacional para, como dicía co exemplo da Unión Europea a pesca, mover as súas competencias ou mesmo demostralas, vale? Por exemplo, con Dinamarca comparten as relacións internacionais. Isto quere dicir que se Groenlandia ten o poder sobre os seus recursos naturais, Dinamarca vai actuar sobre as súas cuestións de soberanía. Un exemplo claro é o uranio, vale? Groenlandia vai decidir sobre a súa explotación, pero a cuestión da seguridade internacional respecto ao nuclear vai quedar en Dinamarca. Tamén reciben unha axuda que é como un cuarto do PIB de Groenlandia, que se chama Bloktilskudd, da parte de Dinamarca. Ben, Estados Unidos, aparte de tentar mercar a illa cada 20 anos, ten situados varios aeroportos en Groenlandia e unha liña aberta con Groenlandia en cuestións estratégicas. Hai mesmo unha representación de Groenlandia en Washington. Canadá traballa moitísimo respecto aos povos inuit que comparten con Groenlandia e podería haber nalgún momento un acordo con China, mesmo se cada vez que hai unha oferta china hai unha contraoferta dos Estados Unidos igual ou millor, e iso deixa a China un pouco fora, de momento, de Groenlandia. Outra cosa que fai Groenlandia é participar nas grandes alianzas respecto do Ártico, vale? O Consello Ártico, o Consello Circumpolar Inuit, o Círculo Ártico, Arctic Frontiers, teñen diferentes competencias, diferentes estilos de gobernanza e unha importancia diferente para Groenlandia. Por exemplo, no Consello Ártico
sempre foi Groenlandia que estaba representada ata que Dinamarca se decatou da importancia deste órgano internacional e agora é Dinamarca quen representa a Groenlandia no Consello. No entanto, no Consello Circumpolar Inuit é Groenlandia quen ten a forza e que vai facer lobby ante as Nacións Unidas para manter esta competencia. Vale? Igualmente, saber que o acordo de pesca, como dicía, é moi particular, é un acordo asinado entre Groenlandia e a Unión Europea e ademais é un territorio de ultramar particular do punto de vista do orzamento, porque é o orzamento máis grande de todos os territorios de ultramar, e do punto de vista do tipo de acordos que asina coa Unión Europea. Non é un acordo como para a maioría dos territorios de ultramar de cooperación ao desenvolvemento. Vale, son acordos de cooperación económica e cultural. Isto é fundamental para o desenvolvemento da estrategia de Groenlandia. E sigue sendo hoxe. É dicir, que se vemos hoxe as novas e tentamos verificar o que digo neste artículo de como vai Groenlandia acadando máis e máis lugar na escena internacional, podemos ver que a estrategia con Estados Unidos, as relacións con Canadá, a importancia sobre o cambio climático ou os acordos sobre os povos inuit están na axenda de Groenlandia todos os días. Decir que a Operación Noble Defensor é unha operación dos Estados Unidos para defender o territorio dos Estados Unidos. Sabemos onde está Groenlandia, sabemos onde está Estados Unidos, sabemos onde está Rusia, xa non digo máis. A Greenland Resources, que é unha empresa de Canadá para explotar os recursos mineiros de Groenlandia, vai a presentar a súa estrategia nunha conferencia global importantísima. A cuestión dos glaciares que funden cada vez máis rápido e a temperatura que aumenta cada vez máis está na axenda científica. Houbo unha discusión entre Canadá e Dinamarca estas últimas semanas sobre quen tiña a illa de Tartapaluk e cal é a zona exclusiva marítima de Groenlandia. Hoxe, Nacións Unidas vai a dar as súas recomendacións sobre o estado legal dos povos inuit. E, ademais, a Unión Europea anunciou en setembro que vai abrir unha oficina de representación, unha embaixada en Groenlandia. Vale, vai a enviar unha representación a un territorio que non é autónomo. Todo isto para decirvos o que decía dende o principio, é dicir, que eles van a utilizar un marco legal que é bastante amplio, con unha influencia internacional moi importante, como podedes ver nestes titulares, para poder desenvolver a súa independencia de maneira política. E nada máis que leades o libro. Moitísimas gracias a Fundación Copiters, a Fundación Galiza Sempre, ao Aigadi por esta oportunidade. De verdade que estou contenta porque abrín un pouco un campo de visión no que antes non me fixara. E para calquera cousa, pois aquí tedes o meu Twitter, o meu LinkedIn e a miña páxina web. Que teñades unha reunión estupenda, que fagades moitísimas preguntas e que leades o libro. Moitas gracias. Saúdos. Chao.